Pois a verdade é que teño un montón de ganas de volver a ver sobre todo aos meus compañeiros, de poder demostrar algo máis do que puden demostrar nos 2 anos que estuven. Nada, a verdade é que impaciente. Eu encontrome moi ben, a verdade, coñín bastante confianza, levo bastantes minutos, eu creo que eso pa cabeza venme moi ben. A nivel físico creo que estou nun dos meus mellores momentos. Pois a verdade é que me atopo moi ben, lévome moi ben con todos os meus compañeiros, a verdade é que ali cuidáronme desde o primer momento, temos moitas ganas de que chegue este fin. Espérome un partido bastante duro, o Estradense na casa faise moi fuerte, e este ano máis que tañen salindo as cousas. Nada, nós a estrenar novo míster e a traballar como sempre. Pois a verdade é que me levo sobre todo moi bons amigos, porque si nalgo se caracteriza o Estradense é que ali a xente é unha piña. A verdade é que en todo momento se preocuparon por min e teño moitos amigos que sigo falando con eles.